Aí van a ver a nosa Pili Pampín e a Noli, que xa están preparados. Eles van a repasar unha trayectoria a base de éxitos dun artista que sempre levou e leva a Galicia no corazón. Esta tarde en Xuntos, Rafael. Que tal? Como están? Van a ser as 4 da tarde. Benvidos a Xuntos en Directo. Nos espera un programa cheo de emocións, onde imos a regalar tamén un xamón, Pili. Por suposto. Moi boa tarde a todos. Todo diferente, Pili. De un xeito moi diferente, sí, señor, porque o noso programa de hoxe vai dedicado ao gran Rafael. Ustedes están nas súas casas tranquiliños e dirán vostedes, ai, que me dera ese xamón. Pois xa saben o que teñen que facer. Si queren vir a polo xamón, teñen que vir aquí ao plató e cantarnos un cachillo dunha canción de Rafael. Pero teñen que acercarse aquí. Así de fácil. Estarán dicindo na casa, onde está o plató de Xuntos? Pois aí tedes o noso enderezo. Estamos en Ames, na Coruña, no Miñadoiro, no Miñadoiro. Vindes aquí, cantades unha canción de Rafael. Un cachiño de... levan un xamón. Un cachiño de nada de Rafael. Levan un xamón. Que lles parece? Anímense, venga. Estámonos esperando. A ver se ven alguén aquí a cantar para levarse o xamón. Seguramente. E unha cousiña, Pili. Ti lembraste de cando foi a primeira vez que veu Rafael aquí a Galicia a cantar? Ai, Rociño, non, eu non nacera, seguramente. No. Seguro. Digo unha cousa. Os imos a descubrilo aquí en Xuntos. Ai, bueno, a ver si... Para quererte. Qué maravilla. Bueno, claro que a primeira pregunta é obrigada, rapaces. Aquí somos rafaelistas ou non? A ver. A ver, eu despois desta tarde seguro que acabo sendo rafaelita. De entrada teño que admitir. E o mellor é que vamos a seguir escoitando a Noli durante toda a tarde e cantando ademais contigo, con claro Pili sí. Pampín. Eso vai ser... Hoxe ven como un pincel. Hoxe está... Eso vai ser increíble. Bueno, qué hermoso ese plano aí de Rafael coa nosa catedral aí de Skyline. Bueno, antes falábamos lo Pili, eu penso que unha dos ingredientes do éxito de Rafael é como el vive, interpreta as súas cancións. Ti me dicías que velo en directo unha experiencia... Xa que Juan Pardo non nos quere chamar, que nos chame Rafael, que falamos tamén con el. Chama Rafael ao programa de Xuntos, encantadísimos de falar contigo. Bueno, eu tuve unha oportunidade de velo en directo 2 veces, unha no auditorio aquí en Santiago, e a última foi no 2019 no Coliseo da Coruña, que estaba tamén acompañado pola Orquesta Filarmónica Gauss. Iso é un espectáculo velo, porque durante 3 horas, porque non para, durante 3 horas de concerto fai... E ten casi 80 anos, non? Por eso mismo. Mais de 81 vai a facer. 81. En marzo. Pero, sin embargo, esto que di Pili, que lle gusta, ti, Magda, a ti, Rafael, confesa. Mira, que me di sempre? Que non me gusta verlo cantar, e, sin embargo... Escoitalo, sí. Claro, es Pero cancións no. del... Non ves, es cancións del... Gustanche. Justo, Non che gusta velo. Non sei todas, pero algo me las sei. Pero é que velo cantar. Velo en directo é un espectáculo, Bueno, Magda. Seguro que si seguro hubieras que sí. iba a encantar. Seguro que sí. Esa chulería con que se move no escenario, a chaqueta... Bueno, foi o primeiro artista televisivo. Por Eu creo que se preguntamos á xuventude, non hai un guateca así guai que non se acabe con Mi Gran Noche. Non me digades que si non. lles dis guate que guai non se van a entender, Unha rave. No, pero non lle vou decir un antro, non, así, é o que se leva ahora neses antros. Pero é que está... Levamos un rato de programa e ainda non falache do look de don Alejandro. Bueno, se foi o primeiro que dixen o velo. A estilista, un 10. Xa lle dixemos. É que o negro moi Non lle digas moito suso porque depois sube polas paredes. Ven como entrenador do Atlético de Madrid. Facía moito que non Todo de metía negro, con Alejandro. Pas galas importantes. Botaba de menos. Tivemos desconto na tenda de roupa negra, Noli máis eu. Eres moi elegantes. A ver, Suso, eu se che pregunto que versión che gusta A máis. mí me gusta máis, a ver, Rafael é un grandísimo profesional, cantante. A mí me gusta máis a versión de Julio. É máis romántica, máis melosa. É máis melosa, verdad? É que non ten nada que ver. É que Julio Iglesias canta así máis melosiño, para que te quedes enamorado. Nunca mellor É dito, que é unha Pili. cuestión... Que dirá
ir a Galicia. Os Pili. nosos telespectadores hoxe teñen traballiño, non migadas que hoxe temos un programa aburrido. Teñen que votar por Rafael ou por Julio Iglesias, cal é a canción que máis lles gusta. E logo teñen que vir aquí a plató a gañar un xamón se nos canta unha canción de Rafael. Ai, hoxe non me diga que non teñen a tarde entretenida. É que é unha cuestión moi Ti xa estás aquí, peliaguda nada. Teñen que vir. Mira que pelo tiña guai. Bueno, pelo sigues tendo, No, sigues tendo Mi pelo. familia, mis O tempo sobrinos... pasa, pero non pasa nada, estamos cada ano mellor, sí ou non? É que así, hai Bueno, que... algunhas mellor que outras. Prefiro non mirar fotos As antiguas. épocas hai que bebilas todas, Que Suso. ti aí... Él é un profesional grandísimo, e Julio un profesional grandísimo, lévanse de maravilla, Así é. sí, nunca tuvera ningún problema. E bueno, pues pode haber algún morbo de que a xente se queira inventar que non se levan, mentira. Pero eso pasou a min con Ana Quiro. Exactamente. Cando eu Filipa, empecé tamén. Que vos Claro. comparaban. Sí, No, aparte de compararnos, nos enemistarnos tamén, levándonos genial as dúas. E con sí. Seibol, con Sabela E tamén. con Sabela tamén, pero bueno, con Sabela como vimos cerca, pois claro, Ana Quiro vivía na Coruña. Era máis difícil vela, pero con Sabela quedamos varias veces. A ver, pero eso café. que tamén é moi do público. Ti ten en conta, Javi, que hoxe parece moi fácil que se diga que unha persona ten xestos amanerados, pero naquel momento, Dios mío, todo o mundo lle chocaba que este home tuvera esa pluma, digámoslo así, Afortunadamente, non? é que sí, que a palabra é pluma e a pluma hai que levala por bandera. Exactamente. Por favor, Efectivamente. homes do mundo 2024, aplumádevos todos. Liberade o vosso corpo, porque non hai nada malo en... Queredes generalizar os homes. Non todos os homes son machistas, non todos os homes son enfermos sexuales, non todos os homes son maltratadores e non todos os homes son mariquitas ou gays. Entonces hai que respetar Pero eso cada non ten nada que ver. pero eso terá que este home pero tampouco era. quero decir que cada un é como é. Non é- E hai non que é respetarlo. eso. Hai Enseguida volve, Noli, non se vai moi lonxe, que ademais esta tarde non só vamos a ter a sorte de escoitar a Noli como estamos facendo, senón que vai cantar coa nosa Pili Pampín varios Un temazos placer de cantar Rafael. con Noli, sempre un placer. Eso vai ser impresionante. Mesmo ca xuventude, porque eu acordo unhas palabras de Xosé Manuel Piñeiro que me había dito cando eu fixen a fusión con Ortiga, agora mesmo, en plan, Pili Pampín xuntouse moita xuventude, claro está, nos concertos, non? Pero que Rafael fora, non me acordo cal era un festival enorme que houbera de música electrónica, el se puxera a cantar unha canción, era toda así, No Sonorama. Sería no Sonorama, sí, ahora non me lembraba, Sonorama, o festival ese. E foi un éxito rotundo, Bueno. a xuventude que había ali e toda adorando a Rafael. É que agora é que un pouco Cuestión de icono amar a hipster música, ¿no? tamén, non? Actuou no Xardín do Posío, tarde e noite, 1966, por 75.000 pesetas. Foi a primeira vez que veu. Mira, o da primeira vez non o sabemos. Pero foi hai non se sente algo. Eu creo que aquí No, hai unha a ver, cousa máis se me importante. Decía Alejandro, calquer artista quere vir a Galicia porque nos temos de todo, temos pan, temos peixe, temos marisco, temos grandes artistas aquí, que hai un aquí ao lado, Ai, gracias, calquer... Pero hoxe non nos vas invitar a xogar a nada, Tamara. Ai, sí, é que xa, cos Non nervios, sei, Rocío, non, claro, que eu veña, dicía que fora raro, nervios, ¿no? que Vamos, caramba. Digo, Tamara, a ver, gústame que se emocione, pero parecíame raro que non sei. No, que emocionen que nada, eu son máis canalla. Veña, vamos xogar todo o mundo arriba. Ademais, temos que chamar, se me permitides, a Tania Beiras, que tamén estaba por aí. Sí, pero espera, Precisámola. voulle lembrar aos nosos espectadores que, claro, Tamara sempre ven a xogar, sempre ven a retarnos. Hoxe o que queremos saber é canto saben os nosos novos, os nosa bancada máis maior sobre Rafael. Como resolvemos aquí en Xuntos? Pois xogando. Así que empeza aquí, atrapámoslos xuntos, se podemos. Venga, vamos. Bueno, pois xa estamos preparados. Tania Beiras hasta aquí. Explícanos, Tamara, o que vamos a facer, porque sabes as nosas sillas, bueno, non sei como chamalo estas escaleiras se quedan un pouco de medo. Pois, mira, Rocío, eu hoxe veño de mestra Tamara Lodeiro e voulle facer un exame sobre Rafael tanto a Pili Pampín como a Tania Beiras. Claro. Teñen a indumentaria perfecta. Tamara, que hoxe non é domingo. Vamos a ver, si queredes quitar os tacos,
Si temedes pola vosa vida, podedes facelo, pero... Yo antes muerta que sencilla. Eu tamén. Que sencilla. Eu fago como a Pili. A ver, outro día se amosaron Sí, outro día capacidade casi para non esnafrarse, non? Efectivamente. Collede Vamos a marineros, por Dios. darlles, non? Un botiño de fe, non, Magda? Os alumnos aventaxados atrás non lle me chivedes nada ás compañeiras. Chivadme, chivadme. no, Nos estamos desfigurantes. Silencio Entón, absoluto. Ganamos algo aquí. Ganas o aplauso deste Silencio maravilloso público. Bueno, gracias. Veña, animar un Gracias. poquinho a Pili a Tania, veña, va, va. Un xamón, que non de Que dirección. estánse xogándose onllo. Un xamón. Entón, Veña, va. imos coa primeira pregunta para Pili Pampín. Rafael representou a España en Eurovisión 2 anos consecutivos con Yo soy aquel e con Hablemos del amor. Foi nos anos 1966 e 1967 ou 1971 e 1972. Vamos a ver. No 71 nacín eu. Estás sin... Pois antes, dalle para atrás, que é maior que min. Bueno, xa vai na edade 81, sí. No 60 ese, que dixe, 67, 60 algo, Vale. non? Luxemburgo e Viena, respectivamente, anos 66 e 67, é correcto, chanzo arriba. Chanzo arriba! Chanzo arriba! Iso é o que perda! Chanzo arriba! Chanzo, en Pili. Creo que o único Xa non concurso volvo a onde dá acertar medo... máis en toda a tarde. Claro, é o único concurso onde dá medo acertar. Que vértigo, por Dios! Eu pensei que o que fallaba que era... No, ten que subir o chanzo. Estamos no atrapámoslo xuntos se podemos. Veña, seguimos, Tamara. Ahora entendo. Segunda pregunta Ai, para de Da pai, a ordes. escalera, que fea. Tania, atención. A ver, dalle. No ano 1963, Rafael estivo a piques de facer realidade o seu soño de cantar coa súa artista francesa preferida. Foi Carla Bruni ou Edith Piaf? Carla Bruni non nace. Carla Bruni, no. Sí, que nasera. Carla Bruni. No. Edith Piaf. Espera, vou non decir en francés. Edith Piaf. Edith Piaf. Idiomas que non. Pois mira, Tania, estiveron a piques de cantar nas fallas de Valencia ese mismo ano, no 1963, pero o concerto tivo que cancelarse pola enfermidade de Edith, que precisamente morreu nese mesmo ano. Polo tanto, Edith Piaf é correcto. Chanzo arriba. Bueno, eso que aquí somos, estamos moi postos en Rafael. De momento están Pili. Ai, Garbanciña por aí. Nos Boas contas. tardes. Que quere? Eu que sí. Pili, dixenche algunha vez o ben que che quedan esas escaleiras? Sí, xa. Vai nos levar para Todos casa. adornando un pouco. Todo glamour aí en riba, nos a Pili, me encanta. Estás tapando o chanzo co vestido. Xa ves. A ver si subes un chanzo máis. Pero No, esta xa canción, penso dicir que non. esta pregunta é unha pregunta musical. Tes que completar a canción. Ai, ¿Qué sabe nadie de mi verdadera vida, de mi forma de pensar, de mis debilidades y alegrías ou de mis llantos y mis risas? Ai, mima, eu non sei. Dalle unha pa dianto. De mis llantos e mis risas, ahora coñéchesme desprevenida. De mis llantos y mis risas. Comprobamos. No, di que non. De mi verdadera vida, Pili chora xa. Pili non quere mi subir xa. forma de pensar, É a mi forma de pensar. Ahí va. Espera. de mis llantos y mis risas. Chanzo arriba, Piliña. A ver, dalle aí. Un aplauso para Pili, que acaba de ir. Mira, facedes chorar a Pili, que está chorando xa. Desverte. Ai, se caio daqui, mato, sabes? No, mataste ti. Y tranquila, muller, que dai non caes. A ver si Tania te iguala. A ver, veña. Imos A a ver. tua pregunta. Difícil esta, Tania. Veña, concentración. Aos 18 anos, Rafael modificou o seu nome artístico reemplazando o F polo PH. Por qué? Pois mira, porque lle pareceu unha aposta internacional que o faría triunfar en todo o mundo ou por unha superstición pensaba que o F lle daría mala sorte como cantante. Polo PH do pedo. A ver, chivádeme. Pili, que agora non me deixas concentrarme, Pili. Mira como lle caen as bajos, por Dios. A ver, Pola primeira, por que el quere ser internacional?
internacional. Visión de negocio, din Tamara, que se nos está mira. Agárrate a mí, por favor. ¿Qué pasa, Alejandro? A ver, Axudar. que Pilita. Non sei que Pero que facer, pasa? axudarlle a Pili. No, no, se eu estou ben. Bueno, que non me poño, Non sei... Dar para limpiar os cristales agora mismo, Pili. Ti falle reír encima. Ahora vai a maquillarse todo. Con isto non contábamos, Eu non sei se imos volver facer este xogo. Este debe porque ser o imagínate único risco curso que da entraña. televisión de Galicia que tes que amar a vida para ganar, de verdade. Tamara, unha cousiña, queda moito de concurso. Unha pregunta. A ver, queda unha pregunta. A ver, A integridade de Pili está en xogo. Está ben, xa está. Vamos a resolver... Tamén. Servicio público, Veña, que Temos faga que- Tamara a última. primeira. Veña, va. Temos que resolver Ah, claro, hai a que de resolver. Tania. Veña, va, primeira. va. Comentaba a Tania que pensa que para unha aposta internacional. Sí, Pois mira, sí. resulta que grabando o seu primeiro vinilo coa compañía Philip Records, chamou a atención o cartel e dixo por que estará con PH. Entón, el dixo, amigo, isto vai me dar a min un salto internacional, demostrando así que tamén ten unha moi boa visión de negocio. Así que, correcto, chanza arriba, Tania. Bueno, pois eu vou poñer Tania acabou en H, a ver se me dá tamén un chanzo pa cruzar o charco. Por favor, podemos Imos ver, sí. podemos ver este plano de Alejandro e Pili abrazados a nosa escaleira. Hace tiempo que no siento nada. É complicado concentrarse neste programa. Mira, de por si acaso, isto vai acabar mal. Imos facer Veña, unha última. veña, va, Tama. Por última, primeira xa. vez en este programa, alégrome de que alguén gane. De verdad, como é esta muller? Veña, va, Tamara, que Solamente teño unha perdemos a última Pili. pregunta, entón. Contestade a que a sepa chanza arriba, vale? Só pode gañar unha. E imos agora con un pouco de salseo e vida persoal, porque sabedes que o gran amor de Rafael é a escritora Natalia Figueroa, pero cantos anos levan casados? 51 ou 49? Hai unha diferencia. Eu digo 49. Entón, Pili, 51. Eu non dixo nada. Adivinhou, Pili, non? Pois resulta que casaron o 14 de xullo do ano 1972, é dicir, 51 anos, Pili Pampín, chanza arriba, é la gañadora do Chanza programa. arriba, Pili. Non podo. Dalle, Ay, dalle, A mí esto... Pili gañadora. Aí está. Ahora veremos que pasa. Bueno, Pili a nosa flamante gañadora. Gracias, Manda. De verdad. Ese vos parece... Ben, Pili, un aplauso para a nosa gañadora, Pili Pampín. Gracias, Manda. Eu a todo riesgo non estou, só estou a terceiros, de verdad, Estou asegurada a terceiros, a todo Pili, non riesgo. quero levar a escaleira para limpar as ventanas. Ay, Dios mío, eso foi Xa me encargarei de ir ao baño a tirar con ela. Esto foi increíble. Ambrais, e onde mandamos ali? A quen non lle vai gustar? A ver, Pili non che vou preguntar. Eu vou todos os anos. Tú vas todos os anos e eu tamén. A Pero quen non non lle alá, vai vas. gustar? A quen non lle vai gustar? Un furancheo. Vamos. Os ambrais vamos de furancho en furancho a cantar e bailar. Vamos. En Benbrive, Vigo. Esais, por que non, verdad? Por que non comezar este 2024 facendo aí un xiro de 180 grados a nosa imaxe e a nosa vida tamén? Xa está preparado o noso xurado, a nosa Pili, Tamara Xa Pérez estamos. e María, super estilista. Que tal, como estades, María? Moi ben, deseando xa arrancar o ano novo con cambios e ademais propósitos novos para que a xente se anime a facer un cambio, a ir ao gimnasio, a vir á peluquería, a todas esas cousas. Claro que sí, empezar o ano aí con Con forza. bopé. E nada, se vos parece, imos a empezar a recibir os nosos concursantes, que me encanta que se animen tanto mulleres como homes a vir o noso Cambiamos Xuntos. O primeiro concursante da tarde chamase Tomás e ten 72 anos. Imos a darlle un aplauso a Tomás. Que tal, Tomás? Sí, ponte aí diante do micrófono, achégate ben para escoitarte, pomos en marcha o noso contador, os nosos 90 segundos. Bueno, dime que empezan xa. Son Tomás, son de Marín, vino aquí a facer un cambio de logo e unhas cambios de fisionomía e todo eso, a ver como salimos de aquí, si salimos mejorados, ¿no? Creo yo, es lo que pienso.
que será así, unha vez que nos vamos a un concurso, por ahora hai que venir. Ajá. Pero ti que te queres facer, Tomás? Pues un cambio de logo, un pouco, a ver, un cambio de fisionomía e eso. Quitarle a barriga non podemos, No, eso sí que no. No, eso sí que no creo. Operar ainda non metemos, pero cansa. María é boa, pero tanto. Estoy jubilado, pero ese era el oficio. Andar máis, sí, se pudera, sí, non podo. Bueno, pero ti queres te ver un pouco diferente, Tomás. Sí, bastante. Pero por qué? Porque estás casado, tes muller, diche que tes que cambiar, por No, qué? esto no me diga muller, non me diga nada. Son viudo, pero Ajá. son xunto con... Se leva 10 anos con unha persona vivindo. Moi ben. E queres verte ben, e Home, a ver, queres... se andamos sempre de festa en festa, pois polo menos, xa que non encantamos sempre de festa en festa, salir no programas estes todos aquí de Televisión de Galicia, porque estamos en todos, polo que se ve, entón a ver se un cambio, se aparece algún cambio desos por aí diferente. Mira, por exemplo, quitaría o bigote. Por poñer, No, non sei. penso que no. Ao bigote non te podemos tocar. Leva vale. 40 Toma, algo de anos. Pero unha perilla. María, que lle poderíamos facer? Ten Leva 40 posibilidades? algo de anos, Ten posibilidades porque al menos hai pelo, non? E senón, a ver, a xente tamén vai hoxe a Turquía, pero ao mellor deixarlle unha perilla, deixarlle crecer un pouco a perilla, a patilla, facerlle un pouquiño máis de degradado, un pouco máis despeinadiño, matizar un pouquiño. Sempre se pode facer. Pois nada, Tomás, colócate aí ao lado da mesiña e a esperar un pouco a ver se hai sorte. Moitas gracias, demos un aplauso a Tomás, claro que sí. Bueno, a ver que pasa. Arrancamos forte a tarde, imos a recibir xa a nosa segunda concursante que se chama Milagros. Un aplauso para Milagros. Que tal, Milagros? Con enerxía, sí me gusta. Bueno, contanos, Milagros. Bueno, pois eu veño aquí a ver si cambio dunha vez un pouco. Xa me dixo o marido, mira como vas e mira como volves. Porque senón hoxe non te invito a cenar. Ah, sí, Entonces, ai. Jurao, ojo al dato. Cando vou á peluquería, bueno, mamá, abuela, é ver sempre como unha cucha lambida, sempre cos pelos así. Chica, é o que queres que faga? Milagros, tú estás bo pelo, para ser como a cucha lambida. Pero veño como sempre por camiño. Mira, eu sempre tuve un pelo moi rizo, moi rizo. Entonces, gústame liso. E claro, dixo ya a peluquera, ti alísamo cando boidas. Entonces, chego sempre igual a ti pareces unha cucha. Sempre ves igual. Entonces, a ver si hoxe... É a humedade, é o problema Pero da a mí o humedade. que non sei se me convence moito, Tamara, é o do ultimátum do marido, non? Efectivamente, Claro, é o ultimátum. O ultimátum o seu marido vou dar eu, porque invítame esta muller a cenar esta noite, sí ou sí, por Dios. Claro, pero díxome que teño que cambiarla. Mira como vas e mira como volves. Milagros, viñeches co marido? Non. Bueno. Vin ca filla. Ah, bueno, vale, E vale. díxome, vaite... E a filla onde está? Aí está detrás. Ti eres a que lle dis que vas ca cabeza lambida. As fillas de mala neta. As netas, sei que me di a filla que son as netas. Eu veixo a tua nai moi guapa, Sí. Está guapa el ojo. Es un pouco de Ten o pelo volumen. un pouco de volumen por un tempo. Eso No, me dá. a mí rizáseme moito. Claro. Entonces, ao rizárseme moito, me gusta liso. Claro. Mira, se me permites, Milagros, unha cousa, teño que decir, referente ao teu físico, que eres unha muller guapísima, que tes unhos ollos preciosos e un pelo Maravillosos. espectacular. Ahora ben, teño que alabar a túa forma de ser, porque esa alegría coa que entraches e que Sí. desprendese maravillosa. Esa boa enerxía, e se me permitides, quero preguntarlle a filla que antes non a escoitábamos moi ben. Bueno, a túa nai, que enerxía bonita ten, Sí, é que sempre tuvo así. E demais ahora as netas ainda lle dan máis. Claro. Porque, claro, a ver, abuela, a ver si nos aparece de outra forma, a ver si cambias un pouco, porque as netas son as que tiran máis por ela, sabes? Porque, claro, entonces, pois, ela quería, claro, verse con outro look, non con ese sempre, que eu, se vai a peluquería, digo yo, bueno, hombre, é o mesmo corte, eu para o mesmo corte non vayas, porque para Claro. traer o mesmo corte non vayas. Claro, a ver, o bo aquí é que temos a nosa María, que Eu teño unha duda. fai Eu teño unha milagros. duda, Hola, Garabandciña. Contanos. Que duda te Nunca vos planteaste descambiarvos nai e filla a un tempo? A ver,
vamos a distintas peluquerías. Pero en xuntos? Ela vai máis a unha juvenil e eu vou a unha que levo 30 anos con ela. Pero Garamanciña, estás dicindo o que eu entendo que estou dicindo? Que estás dicindo? Pois por que non? Estás suserindo algo, Garamanciña? Facerlle un cambio a A ver, eu tiño cortiño, pero ahora estou no deixando un largo rizo, que é o meu pelo rizo de sempre. O sea, pero Garamanciña, ti a que te estaba referindo? A que eu... A facerlle un cambio ás dúas. A que veñan as dúas. En directo. Mañán. Aí eu fago. A facerse un cambio. Aí eu fago. Ti falo? A ver a túa nai, ti? Ela tamén, nai e filla, mañá cambian xuntas. Isto é unha fantasía. Isto non nos sucederá todavía. Ahora que tiramos la casa pola ventana. Moi ben. Pois nada, Garamanciña, que liaches. Está espléndida, Garamanciña. Garamanciña, pero digo unha cousa, agora seguimos porque quedanos dous concursantes. Sí, adiante, sigue. Claro. Pues nada, Garamanciña, que estupenda estás Xose, ¿no? Muy generosa. Sorprendentemente sí. Ah, xa te beso, sí. Eso por qué? O novo ano, por qué? Bueno, tampouco queres saber todo, Rocío. Ah, bueno. Xa pareces Pili Pampín. Vale. Bueno, pues nada, que facemos? Seguimos recibindo concursantes? Sí, por favor. Veña. Pois a nosa seguinte concursante chamase Isolina, un aplauso para ela. Francisca. É que se chama Francisca, claro. E Francisca dicía, claro. Non saio. Con ese nome eu non salgo ao plató. Moitas gracias, porque ademais creo que non é a primeira vez que te temos por aquí, verdad? Francisca non se rinde, conseguirá o seu cambio. Imos coñecendo historias das persoas que veñen ao noso Cambiamos Xuntos, dispostos a facer ese cambio de 180 grados a súa vida. E estábamos a piques de escoitar a Francisca, que volve disposta a irse hoxe co cambio. Que tal, Francisca? Pomos o contador a punto e nada, contanos. Estoy muy bien. Este año, para mi cumpleaños, lo tenía todo preparado, que me convenció mi hijo para ir a la peluquería. Y cuando iba a ir me llaman, que les costó convencerme, de que se habían quedado sin luz. Digo, hombre, ¿en serio? Digo, no me fastidies, que ya lo tenía todo preparado. Digo, bueno, mientras voy a buscar el vestido que me lo tenían que arreglar. Y voy, pone un cartelito, dice, perdone la disculpa, me ha salido un imprevisto. Digo, va de entrada de año, digo, ay, de cumpleaños que voy a tener. Me quedé sin poder arreglarme los pelos y sin poder cambiarme el look. Todo por una serie de catastróficas desgracias, es por que lo que beso. Yo no tengo arreglo, yo para mí que tengo la negra. ¿Cómo se dice aquí cuando te miran atravesado? Mal de hoyo o algo así. Eso. ¿Cómo lo has dicho? Una bruxa. Una meiga, eso. Pues a mí me han mirado 4. Madre mía. Bueno, ¿y ti qué ibas dispuesta a hacerte? Me convenció mi hijo, no sé, un cambio radical. Radical. Por fuera, porque por dentro no hay arreglo, ya te lo digo yo, que no hay arreglo, no. Yo lo he intentado, pero no hay maneras, hija. ¿Estás casada, no, Francisca? Sí, hija, nos casaron dos jueces. Por 1, 2. Para que no se me escapara. ¿Qué quieres? Es lo que hay. O teu marido gustalle como estás nestes momentos? O teu... Bueno, a él le gustaría verme un poquito diferente, porque yo, la verdad, no hay manera. Bueno, pues Francisca, a ver si os conseguimos. A ver qué pasa, ¿no? A ver. Digo yo. Que a última amiga palabra que me mire bien, porque ya está bien el cachondeo. A ver se os te sorte. Aquí xa sabes que aquí Tamara, María, Pili deciden. Non sei, Tamara, que? Como ves? Eu, mira, a min, a pesar de que me encanta a cabellera de Francisca, eu vexo así moi como a cantante Pink. Todo cortado, unha cresta, unhas puntiñas en rosa. Bueno. ¡Mi madre! ¿Qué le vas a poner? ¿Como una gallina quiquina? Ah, no, eso no. Eu non, que eu non son perruqueira, nas miñas maus non te poñas, pero María, ímolo pensar, a ver o que podemos facer. Bueno, a ver que pasa, eu algo co pelo faría, eso fijo. E polo menos... Eu algo co pelo faría.
El que, pero poneme una cresta gallina. No, a cresta xa está o meu jalo, está moi guapo el así, pero no. Hai término medio. Francisca, agarda aí a ver que pasa, tamén vos digo. Cando os nosos concursantes son ponse mans de María, que non teñen espello, teñen que confiar. Non sabemos tampouco que lle vai facer María. Claro, É unha aquí hai que confiar. Toda a tarde, triqui, boso, e a sorpresa vémolo ao final, ás Porque 8 da María tarde. é unha fenómena e os cambios son sempre impresionantes, pero tedes que confiar. E desto vai o xogo. Imos a recibir a nosa derradeira concursante de hoxe que se chama Isolina. Un aplauso. Que tal, Isolina? Veña, pomos o contador. Pero xa estás aquí outra vez, Isolina. Xa non me fales, Pili. Non me fales porque non hai maneira, Encontrei moitos que me invitan a café, pero Sí. nada máis. Nada máis. Nada máis. Non se poñen pisos Contador que irá o tempo de Isolina. A ver, Isolina, eu o primeiro. Eu vexote que non te faltou un detalle, xa, Si filla. falta un detalle, Está estupenda, xa. Sobranme anos, pero vamos, e sobranme kilos tamén, pero vamos. Está estupenda, Esta muller está antes muerta que sencilla. Antes muerta que sencilla, eso sí, Pero estás guapísima, Sí, Isolina. sí. Eu veixote ben. Vesme ben. Tes un corte de broche, pelo moi Moi moderno. bonito, a cana moi A bonita. cana moi chula. Ben moi arregladiña. Ai, Es que que ben. está estupenda. Vamos, vou marchar daqui con feita unha moza. Vou marchar daqui feita unha ¿Qué moza. te gustaría cambiar a ti, Solina? Porque Non, a ver, eu son moi coqueta. Digamos, as mulleres, unha vez queremos aquí, outra vez queremos deste lado, claro, eu digo cambiarme un pouco para non ser sempre Claro. Porque Isolina anda en busca do amor. Ah, amiga. Sí, Lo que necesita es amor. lo que necesito es amor, pero non lo encuentro. Pero non era que xa te convidaron varios a tomar un café. Pero Ahora un era café, Tamara. Café. Non che gustaron. Café, vai salir cafetero. Non lle gustou o café. Non vive en Colombia. No. A verdad. Eu gostei máis ver que un final de semana. É un fin de exactamente, unha casa rural, Un balneario, uns chorros, Esas cousas de unos lujo, pero churritos. un café, pues mira. Café no. Café, sí, No, a con verdad que churros, no, café que con no. churros, sí, señor. Ajá. Bueno, digo unha cousa, mirando a Isolina, que verdad que ven estupenda, María, que lle poderíamos facer a Isolina? Porque xa ten así como un peliño, non? Moi ben... A verdade é que o ten moi bonito. Igual un mechonciño de color, que eso sí que lle dá un toque, as canas quedan moi ben. Eu a xente que teña así con canas, pero que non se queren ver tan igualada, tez con pelo, poñémoslle un mechoncito. Claro que sempre hai contrasta. cousiñas que se Sí, poden facer. para cambiar algo. Temos cosas que cambiar siempre. Eu veixote moi guapa, Moi guapa. Isolina, moi Sí, guapa. Moi guapa. Pues, Estás- ay, mira, Pili, vou. Xa vai. Pero Estás xa no vou, mellor que vamos. momento de que O che meu vengan a un fin de semana a un balneario aos churritos. Eso, Estás no mellor eso iría momento. ben, eso iría ben. Por Estoy eso. estupenda de esa manera. Pois Isolina, agarda aí Pues al lado ala, de venga. Francisca e con Tomás, a ver que pasa. Tedes que deliberar, fillas, empeza aí ese tempo para que pensedes que concursante se levou cambio. Eu quero recordarvos, estades vendo todo o rato aí ese mensaxe, porque Pili, eu dixémolo ao principio do programa, é que hoxe, se vides aquí, a Ames, Milladoiro, onde facemos xuntos cada fin de semana, e nos cantades unha canción de Rafael, vos levades un xamón. Así de fácil, eu espero, non sei, dirección, contádeme, espero que estén a chegar xente, vamos, en fila, garamanciña. Como vai a cousa? Temos a xente agardando por ese xamón? Estou nerviosa, xa. No, eu aquí non teño nada que ver, A mí non me metas que xa teño bastante traballo. Ai, garamanciña, Hombre. que disgustos me das. Aquí Non sabemos. Claro, depende da xente que quere vir cantar, eu que sei. Claro. Bueno, non pasa nada, porque enseguida comprobaremos se alguén nos colleu aí esa luva e nada, temos aí cantando alguén por Rafael elevándose un xamón, pero bueno, o noso. Rapazas, temos a veredicto? Sí. Temos gañadora. Ai, ai, ai. Ou gañador. Bueno. Madre mía. Pero bueno, eu non o vou dicir, a mí non me metates ese compromiso. María, A ver, dime, María. non sei. María. A ver, hai moito donde facer hoxe, pero eu esa melena de Francisca non me puedo aguantar. Non me puedo aguantar. Francisca, ven aquí conmigo. Vente. Venga, Francisca, no. No, mujer. no. Hai moito término medio. Ti déixate aconsellar, déixate levar. Francisca, ti Vamos a fluye poñer como unhas dinos rastras. novos. Me habéis dejado a cuadros. Porque yo esperaba que cogierais a otro. Pois non, es ti, non estás contenta.
Lo que estoy es temblando. Pois non sei por qué, porque María é fantástica. E nada, guau. Francisca, pero que guai sería que chegaras a casa e o marido non te coñecera, verdad? ¡Ostras, eso firmo! ¿Dónde hay que firmar? Déixate levar por María. Ti a fluir. Que no me vas a conocer. A fluir, Francisca. Nada, María. Vamos, Colla Francisca e fai a túa masia. Confía y respira, Eso. respira. Respira hondo, Francisca, respira hondo. Como que non lle gusta recrearse na melancolía. É dicir que, non, de ver como era de máis novo. Ai, pois a vida está aí. Sí. Senón que él quere mirar pa Pero diante. Ti como ves? a melancolía está moi ben, quero dicir, como artista, a melancolía está moi ben para escribir cancións, non? É para alimentarte un pouco pues, de sucesos da tua vida. Pero ao final eu creo que un Son artista... vivencias. Claro, Son son a as tua vivencias, vivencia. claro, pero ao final o artista... E o mellor é que nada, enseguida, aí os tendes, aquí teño aquí a Pili o meu carón, van a cantar xuntos, non unha, sino varias cancións de Rafael. Un aplauso porque isto vai ser un momentazo. Pero Aquí cando nos non é nosos unha xuntos. gran tarde en xuntos, por favor. É verdade. Ai, parache, moi É verdade. Bueno, a que teñes está a ter unha gran tarde, ou esperamos polo menos, é a nosa concursante do Cambiamos Xuntos, Francisca, que imos lembrar como chegou o noso programa. Estaba fai uns minutos aí un pouco ca mosca detrás da orella, porque así chegou. En fin, agora mesmo está nas mans de María. Estánme dicindo que imos ver un cambio bastante espectacular. Así que, a ver que pasa con Francisca. Eu estuve mirando na publi, Ai, Pili. E que biches, Pili? Pista. Que van Unha facer alfombra de co pelo que lle quitaron, poden facer unha perruca. Ai. Sí? Non asustemos, que a ver se nos está escoitando que estaba moi Muller que nerviosa. te moito pelo, inda que lle quiten 2 metros, quedanlle 3. Que ven un dos momentos da tarde que estamos todos agardando, ademais cantando unha canción pois de amor maravillosa como Yo te amo, e que non van a facer Pili Pampín e Noli. Un aplauso. Como yo te amo, como yo te amo, convéncete, convéncete, nadie te amará. Como yo te amo, como yo te amo, olvídate, olvídate, nadie te amará, nadie te amará, nadie porque Yo te amo con la fuerza de los mares, yo te amo con el ímpetu del viento, yo te amo en la distancia y en el tiempo, yo te amo con mi alma y con mi carne, yo te amo como el niño a su mañana, yo te amo como el hombre a su recuerdo, yo te amo a puro grito y en silencio, yo te amo tanto, yo te amo tanto, yo. Fantástico. Que placer cantar con este home sempre, de verdad. Martiña, sorprendeme, meu fillo, Gracias, gracias. meu amor, vamos. Fantásticos, Pili e Noli. Póndonos a todos aí o corazón blandiño. Magda, que me estabas dicindo? Mírame o Andrés. No, O Andrés que ya estaba dedicando a él, ni me miraba. Ai, de verdad, que non pode ser. Onde miraba? Andrés, que Magda quería ir ter aí un Estaba che niño dicindo como yo romántico. te amo. Non Ai, estamos... ti non me mirabas. É que non Ai, que pode cariñosa ser. está hoxe, manda, por Dios. Ah, hombre, loco, non me É estás cariñoso. que claro, estos grandes ¿Qué? artistas o que fa...
Xa sabe, mira. Ai, a ver. Bueno, pero nunca está mal dicilo. No, Pero non está mal. Está que dicindo demostrar, Andrés José. claro. Es verdad. ¿Y dades cuenta a cantidad de cancións que comparten Julio e Rafael? Claro, bueno, é que esta íbamos a preguntar. No, hai A moitísimas. Jurado tamén Hai cantou esta moitísimas. canción, ¿no? Pois a tarde, pues prácticamente todas. Claro. Cántanos ambos. Había esa Suso que o que iba A Pili tamén lle gusta de A mí Julio. gustan máis dúas, As non podo... Son dos grandes cantantes. É que son moi diferentes. É que non hai, sempre digo o mesmo, por que elixir? A bondade das versións é que sexan distintas e que aporten algo. A mí, cada unha delas me aporta algo completamente Sí, distinto. totalmente. Son dos grandes. Sí, absolutamente. Sen dúbida. Qué impresionante, ver sempre a Rafael. Enseguida, en fin, seguimos falando de Rafael porque lembro vos que hoxe Pili Pampín e Noli van nos cantar algúns dos éxitos de Rafael. Antes escoitamos a Pili, pero que veñen máis. E agora pois temos que repartir cartiños, cartiño, Rocío, porque hoxe está moi generosa a Garbanciña e vamos ca primeira chamada da tarde que pode levar 210 euros. Que maravilla veñen eses 210 euros. A ver se hai chamada xa. Hola, moi boa tarde. Hola. Buenas. Hola, moi boa tarde. Con quen falo? Enrique, Enrique, de onde nos chamas? chamo aquí de Cambre, ao lado da Coruña. Ah, perfecto. Sabes cantos garbanzos haberá na urna esta tempada? E cal é o mínimo, cal é o máximo, máis ou menos, para saber. Ai, a ver, espera, déixame falar con Garbanciña, a ver que di, porque se non me deixa darche ninguna pista, non podo. Enrique, hai que estar atento, Tá. Isto fomoslo contando. A xente está escoitando Rafael, non? Pero bueno, xa que ano novo... Pues vida nova... Bueno, vida nova terá a ti, eu estou todos os fines de semana. Eu teño vida nova. Hai máis de 60.000 garbanzos. E menos de 70.000. E menos de 70.000. Entonces, Enrique, dalla aí. 65.500. 65.500. Pois mira, Garbanciña, deches varias cifras correctas, pero non na orden correcta. Non pasa nada. pero non pasa nada, Enrique, porque tes outra oportunidade. Todo o mundo ten dúas oportunidades. Vamos ca segunda, a ver se tes máis sorte. 210 euros. Deixámoslle 1.000 máis, 64.500. 64.500. Garbanciña, Hai menos. hai menos de 64.500. Hai menos de 64.500. Que pena, Enrique, sinto moito. Pasa nada. Un piquiño máis forte pa Cambre. Chao, corazón. Saludos. Chao, Enrique. Bueno, pues vamos con outra chamadiña, Sí, Rocío. quero lembrar aos espectadores que se veñen a cantarnos aquí por Rafael, non sei como estará a cousa, pero levan un xamón esta tarde. Riquísimo. Que hoxe Rafael é o noso Eso, protagonista. Rocío. Isto Sí? está moi ben, que veñan, que canten, que leven un xamón, que... pero este é o meu momento, vale? perdón, Garbanciña. Leva o meu nome. Perdón, Garbanciña. Cuidado, Rocío. Madre mía, E agora? estou me metendo en terreno pantanoso. Xa sabía eu que tranquila non Pili. podía estar. Que... Dixeches que xa estaba moi xenerosa. Sí, estás. Quere decir que antes non o era. Bueno. Sabes que despois de sábado ven domingo, verdad? Totalmente, despois lunes. Pois ten cuidado, Que pasa? Vamos traballar o lunes tamén? Bien. Bueno. Que maravilla. Cando Igual queira. non vai por aí o tiro. Eu sin problema. Temos chamada xa, Rocío, por 220 euros esta vez. Hola, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Hola, guapísima. Con quen falo? Con Mari Carmen de Cedeira. De Cedeira, Mari Carmen. Estiveches atenta ás pistas que nos dou Garbanciña? Pois sí, máis ou menos. Pois venga, Mari Carmen. A ver se hai sorte. Por 220 euros. A ver, eu vou a decir o 62.457. 42.457. No, dixo 62.000. Ah, 62, perdón. 457. Menos. Menos? Menos, hai menos garabanzos. Wow, Mari Carmen, Hai menos. hai menos. Tes outra oportunidade. Cantos digo? No. No que? Esperade. O número que dixo foi 62.457. Sí. Pois hai máis. Hai máis. Esta muller toliano la cabeza. Pero espera, no. Pero Garbanciña sigue Espera, igual. que sala o pi, que lle queda outra oportunidade. Garbanciña tampouco é así, Vale, pero familiar, Mari así como é a Carmen, cousa. hai máis de dos que dixeches antes, perdón. Hai máis de 62.000.
É menos de 70.000. Eso xa o dixeches antes, Garbanciña. Dalle outra pista. Menos de 65.000? Menos de 65.000 No, anos. estou lle preguntando. Menos de 65.000. Menos de 65.000. Mari Carmen, veña, a ver si temos sorte. A ver, Mais- 64.250. 64.250. Un número moi bonito, número. Sí, a verdad, podía Sí. ser para gordo este, Tamén. É bonito, sí. É para gordo ou para delgado? El número de Garbanciña? bote, non? Pero non é correcto. Mari Carmen, siga chamando, que ten máis oportunidades, vale? Un bico pa cedeira. Vale. Mua, bonita. Un mequiño para todos. A todos igualmente. Guai. Chao, cariño. Aquí na porta do plató, que dirán ustedes que fai aquí Rocío, bueno, pues que estou nerviosa, porque Pili, Rubén, hai que ver se veo alguén a xogar o xamón, é dicir, a cantar algo de Rafael e levarse o xamón. Vou abrir a porta a ver se hai alguén. Ai, Dios mío, que decides? Que hai alguén ou non? A ver. Ai, a ver. A ver. Veu alguén? Madre mía. Non hai naide. Non me extraña. Que pena. Pili, pois nada, non tivemos sorte. Muller, que tarde que está. Ninguén veu a xogar. Que tarde que está Terás que chovendo. chamar ti. Con frío que fai. Eu que estaría no sillón vendo xuntos A desde a verdade casa. é que non me Eu apetece xa sair, non, verdade. xa compraría... Pero nin chamada ni nada vamos a facer. Ai, vamos a facer chamada. Ah, vale, Como non vale, vamos a facer vale, chamada? vale, Pero claro, perden un xamón. Mira que mira aquí a cantar unha canción de Rafael. Podemos cantarnos juntos aquí unha e o levamos para Da, casa. pero mellor que non lo digan desde a casa. Veña, que che vale. parece? Como Veña, era, Rubén? veña. Eu descolgo, fago unha chamada ao azar, teñen que responderme. Eu pregunto, para que son os puntos? E Para o vostedes, xamón de xuntos. si me contestan para o xamón de xuntos, levan este maravilloso xamón que temos aquí esta tarde. E non sabedes a alegría que me dará regalalo, porque a Garbanciña dará unha volta. Veña, chama Vamos aí. ca primeira chamada da tarde. Que son 5 tonos, non? 5 tonos. Moi Para ben. que son os puntos? Para o xamón de xuntos. Vamos a ver. Ai, que nervios, por Dios. A primeiro tono, segundo tono. Para que son os puntos? Para o xamón de xuntos. Sí, Hola, moi boa tarde. boas tardes. Usted sabría me contestar para que son os puntos? Pa que? Para que son os puntos? Eu non sei nada deso, Nina, non sei nada deso. Ai, que pena. No. Moi boa tarde, con quen falo? Colgouche esa. Non quería Bueno, saber de pois que iba a cousa. Sinto por usted, ala vai, perdeu un xamón. Nada, non vai quedar aquí con nós todo o tempo, Este xamón vai collermo aquí, é mellor que o comamos nós, é verdad. Rocío, Rocío. Que non o regalamos, Non me fales, Pili. Non me fales. Antes de que se acede, comémolo nós. Digo eu. Non me fales, vaya tarde. Eu emocionada, eu pensaba que iba a vir alguén aquí a cantarnos Rafael. Igual pensabas... Non me deixastes. Xa, Magda, tiñas que ver cantado Eu ti. son é da casa. En fin, fai moito frío. A verdade é que fai frío. Se o mellor estar na casa vendo xuntos, temos que irnos a publicidade, pero que a volta cantan de novo Noli e Pili Pampín, aquí en Xuntos. Ata agora. Chegou o momento da tarde no que Noli e Pili Pampín nos van a cantar un destes temas imprescindibles de Rafael, que o define tamén como artista e persoa. Que sabe nadie? Un aplauso. De mis secretos deseos, de mi manera de ser, de mis ansias y mis sueños, que sabe nadie, que sabe nadie, de mi verdadera forma de vivir, de mis llantos y mis risas, y risas
veces oigo sin querer algún murmullo y no hago caso y yo me río y me pregunto ¿qué sabe nadie? Si ni yo mismo muchas veces sé que quiero. ¿Qué sabe nadie? Por lo que vibra de emoción mi corazón, de mis placeres y mis íntimos deseos. Pili, ¿qué sabe nadie? ¿Qué sabe nadie? Como faría Rafael. Y eso. ¡Qué barbaridad! Moitísimas gracias. Gracias a ti, Pili, gracias. Quiero ser artista, o xuntos, o protagonista. Con teles barracos, con grandes altavoz, desde la solista que fue suspirar. Xuntos, quiero ser famoso, o xuntos, ser lo más hermoso. Firmar talonario sobre este escenario y ser a diario alfombras de rosas. Juntos, por favor, compréndeme. Quiero ser artista. E teño que lembrarvos unha cousiña moi importante. Estamos aquí con Monse, a nosa primeira concursante da tarde do noso Asuntos Quero Ser Artista, e que xurado nesta segunda tempada tedes a posibilidade de mandar a alguén directo a final, sí. despois de escoitalo, que iso é a bomba, Pili. De momento non fixemos, pero podemos facer. Pode caer en calquer momento. Pode ser, será Monse a primeira? Pois verémola. A ver, Monse, benvida, como estás? Boas tardes. Bueno, xa temos primeira concursante. Que tal? Vesnos a cantar? Sí. E que nos vas a cantar? Un tema de mocedades. Ai, que bonito. Ben, moi bonito. Estupendo. Pois nada, vamos a Cantas escoitar a profesionalmente, Monse. No, é un hobby que teño desde pequeniña. Perfecto, Pero perfecto. intento ir a todos os concursos ¿Sí? e programas da televisión cando hai algún evento así, e bueno, para un poquinho, ir crecendo poquinho a pouco e quitar estas inseguridades que teño. Claro que sí. Pois para eso está o noso Asuntos Quero Ser Artista, así que desexando escoitarte, Monse, un aplauso moi forte para ela. Pero no me pidas que te crea más. Cuando llegas tarde a casa, no tienes por qué inventar, pues tu ropa huele al culto de otro hogar. Tómame o déjame, si no estoy despierta, déjame soñar. No me beses en la frente, sabes que te oí llegar, pues tu beso sabe a culpabilidad. Tú me miras porque callo y miro al cielo, porque no debes llorar y te sientes cada día más pequeño y esquivas tu mirada y tu mirar. Gracias. Qué bonito, Monse. Bueno, xurado, que? Encántame esta canción, é fermosísima e ademais Monse fixo con moito cariño e con todo o seu corazón. A Monse solamente lle falta créelo un pouquiño máis, créelo un pouquiño máis. Sí, estaba un pequechín nerviosiña, foise aí un pouquiño a letra, pero supo compoñerse igualmente. Pero, ben, seguridade, Monse, cando un sube ao escenario vai a por todas, inda que saia mal. Sí, palabra. Gústame esa filosofía, Pili. Que sí, pero con Eu todas as creo ganas. que se tivera un minutiño máis, pois xa estaría máis dentro da canción, porque tan pronto pasaron 30 segundos xa estabas metidiña no tema, estabas... Non dá moito margen. Claro. Estou seguro que se pasas mañán, estás con nosotros mañán,
vas a estar xa máis Mons, relajada. estás máis tranquila ahora? Sí. Se eu che digo que improvises algo, o que ti queiras? De Mónica Naranjo. No, que improvise e que decida ela, aquí. Me dá igual o que queira. Veña, o que queiras, o que queiras. Bueno, polo público, pois voulle cantar un tema en galego que si mañán, se teño a sorte, vou sorprender con outro moito máis bonito. Vai, a ver. Alecrín, alecrín dourado, que naceu do monte sin ser semiado. Alecrín, alecrín dourado, que naceu do monte sin ser semiado. Ai, amor, amor, quen che dixo a ti que a flor do toxo era o alecrín? Ai, amor, amor, quen che dixo a ti que a flor do toxo? ¡Qué bonito! Quería dedicar este tema aos meus pais porque tamén meus pais emocionadísimos. Ai, que bonito. É un tema que a veces teño cantado con Qué él e bonito. escoitarme a miña nai desde pequeniña, entonces son cancións que sempre che quedan. Maravilloso. Pois que detalle máis fermoso. Monse, moita sorte, Gracias. corre detrás do escenario. Qué bonito, con que momentos emotivos arrancamos o noso asuntos Quero ser artista. Isto un no parar, xurado, porque creo que xa está preparado o noso seguinte concursante, que é un grupo, a ver que nos fan, que se chama La Parada Troupe. Benvidos. Bueno, que fantasía. Pero que guapísimas, mirade, mirade, xurado. Pero de onde nos chegaron estas mullerazas todas? Las 1001 noches. Qué bueno. De Bertamirán. De Bertamirán. Pois pa vir de Bertamirán, ojito, como vides. E que nos ides facer? A danza do vientre. Exactamente, imos bailarvos unha danza do vientre. Ah, a ver se vos gusta. Perfecto. A ver se aprendemos algo, porque a mí o vientre móveseme muchísimo, muchísimo. Medra muchísimo, muchísimo. Médrame pa diante, pero non hai maneira, Pois a verás que versátil é. Veña, pois veña. Pois desexando velas, un aplauso moi forte, rapazas, para vos. Remember me? Let's go. I wanna doom, and I wanna attack. I wanna doom, and I wanna attack. Doom and attack, doom and attack again. Doom and attack, doom and attack. No, I wanna doom tech, tech, doom tech. Tech, tech, doom tech, doom tech, tech, doom tech, doom tech, tech, doom tech, doom tech, tech, doom salad. Doom tech. Now let's do it faster. Fantásticas, que pasada. Que ben o facedes, canto colorido. Que chulo, encantoume. Ai, Si hubiera una actuación que tuviera que definir o vos rollo, esta sería a actuación que definiría esa palabra. O público estaba tamén aí dando todo e a mí encántame esta unión de mulleres e a forza que tedes, sí señoras. E a edad tan dispersa que teñes, porque van desde, como pon aquí na ficha, desde os 33 aos 64 anos. Vexo fantástico. É unha forma tamén de facer deporte, pero ca danza do vientre, non estar estática. Pili, Tania, Rubén. Bueno, yo sabíamos. Yo sabía. Eres de esperar, Está todo moi ben. Sí, perfectamente aquí sentados. Pois a ver eses corpiños de pé e con ritmo. No, Venga, así, de vos.
Claro Pero que tú tamén, sí. Pili. Además, vas a xogo. O médico dixo que era moi bo para todo. Si Pili viño a consultar a coas chavalas tamén, Son de a color. persona máis nefasta bailando neste mundo. A mí Además, se me vai a que cadera. esto é para todos, Non verdad? eres o Que da peor do igual plato, Tania. o corpo que Tranquila. teñamos, se sabemos ou non bailar, non? Isto para todo o mundo. O micro. É unha actividade que che enche por dentro, que te dá saúde, que te dá alegría, que te dá todo. Pues nada, alegría Pues veña, de danos vivir saúde, para danos o noso saúde. xurado. Ensínanos. Dame saúde. Veña, dadelle un Como hai que pañuelo facer? aquí a Tania tal para que se ambiente un pouquiño. Si está que... así que eu podo me dislocar, depois A ver, ensinado un pouco o noso xurado. Vamos aquí. A ver como vai isto fai un da pasiño aí. danza do A ver, beso. a ver. Porque claro, este é o típico que parece moi fácil, pero eu penso que non Vale, veña. tampouco. Sí, non enrededer moito con isto, que o que hai que movele a cadera. Veña, veña. música se vos parece. A ver, un pouco de... Ponte diante, fai pasos aí. A ver. Dalle. Veña. I wanna do, and I wanna tag. I wanna do, and I wanna tag. Con las piernas cerradas. I wanna do that. Ai, que se me dé todo. A mí encántame porque... Ai, perdón. Ai, Pili. Pilio se leva unha tarde. A mí me encanta como se está Pilio se leva... descojonando todo o equipo, pero eles lo fan. Nuestra venganza será terrible. Sí, di que sí, Pili, unha dúda di antes de que que te sí. sentes, solo unha dúda pequeniña. Sí, dígame. Exactamente, que bailaches? Solo é por saber, por cultura. Eu teño dislocación de cadera. Entonces, isto. Era, bueno, o ritmo de Pili. Bueno, dende logo que elas son as profesionais, foi unha maravilla. Moita sorte, a ver que pasa hoxe na semifinal e a ver se mañá estades de novo aquí con nós. Moitas gracias, rapazas. Corred aí detrás do escenario, que esa estará Yaiza aí agardando por estas fermosas mulleres de Bertamiráns. É que claro, isto parece moi doado de facer, pero ten a súa técnica, non? Mira, eu movo 3 veces a cadera e a cuarta xa non hai maneira. Hai que practicar como todo, non é chegar aí a encher. Non. Claro. Pero está moi ben, non sei, derme moi bo rollo estas concursantes. E continuamos porque estamos xa cos noso terceiro concursante. José Andrés, que tal, benvido? Eu un pouco nervioso, pero... Sí, estás nervioso. Ai. É a miña primeira vez na televisión. Bueno, sempre hai unha primeira vez para todo, meu rei. Non pasa nada. Vamos a dar un aplauso para animarte, que te parece? Non, que necesite aire para inflar a gaita. Oye, primeira vez na televisión, pero canto tempo levas tocando a gaita? Tocando a gaita levo xa desde os 9 anos. Levo Entonces, os nervios fora, Entón, coser e cantar, xa verás. A disfrutalo. a empezar xa me solte. Veña. Moita sorte. Pois o escenario teu todo, veña. Moita sorte, adiante, un aplauso para él.
Bueno, xa está. Xa está, máis tranquilo. Non doeu nada. Que nos interpretaches, José Andrés? Toquei unha canción que é a Foliada de Andrea. Foliada de Andrea. Sí, é unha foliada que na banda tocouse nos seus tempos, agora está volvendo a tocar Porque hai que decir que estás na banda de Na gaitas de Forcarei. Sí. Ah, perfecto. Un dos meus soños é ir ao lugar tocando ca banda, así que... Tocar a gaita. Hai que falar con Jalloso para que vai a banda de Forcarei a tocar a gaita ali a tocarlle gaita a Jalloso. Nunca millor dito. Nunca millor dito. Sí, señor. A mí o que máis me gusta de este concurso que temos é que pasamos de, por exemplo, unha danza oriental a ahora mesmo a escoitar tocar a gaita a José Andrés, que non me acordaba o teu nome, perdoa. De verdade, cousas tan diversas e que nos acheguen aquí a xuntos, pareceme maravilloso. Para ser a primeira vez, a min encantoume, de verdade, noraboa, tocas a gaita de maravilla. Moi ben. José, destacar tamén a túa asilidade cos dedos. Creo que non había partes da canción que eran demasiado rápidas, e creo que fuses bastante preciso coas túas notas, que habitualmente cando os gaiteiros se comezan a tocar un tema sempre fan como un pequeño toque para ver se a gaita está ben colocada, afinada, e ti directamente, sin facer esa proba, comezaste a tocar o tema perfecto de arriba a baixo, o sea que moitísimas felicidades. Qué bonito fixeches. Enhoraboa, xa está. Que ben. Está todavía nervioso. Fixéchelo fenomenal. Pois, home, dende os 9 anos practicando, pois é que eso notase. Un aplauso moi forte para él e moita sorte corre detrás do escenario. Estou xa coa nosa seguinte concursante que enseguida escoitaremos aquí no noso programa, pero antes lembrovos, ai Dios mío, estamos vendo todo o tempo a María, nosa estilista, pero antes seguinte concursante e vemos a José Andrés aí en luar. Bueno, estou xa coa nosa seguinte concursante que enseguida escoitaremos aquí no noso programa, pero antes lembrovos, ai Dios mío, estamos vendo todo o tempo a María, nosa estilista, que non para, porque é que dime que hoxe imos ver un dos cambios de imaxe máis espectaculares do que levamos de xuntos en directo. Estades vendo aí como chegou Francisca, nosa concursante, ao programa. Bueno, ela tiña un pouquiño de medo a ver que lle íamos facer. Bueno, dime que está quedando espectacular, Pili. Madre mía. Que daqui sempre salen espectaculares. Sí, pero despois do que lle dixeches tú da cresta, porque creo que ela non quería a cresta, para as cresta ben de moda ahora, non vais a pensar. A que Francisca vaise con cresta. Mañana Pili me con cresta. Jarbanciña. Está por aí esa muller. Dime, Tania. Que Pili quiere venir con cresta mañana. A ver se vai vir Tania. Está ociosa. Con Pili solo me meto eu, Bueno, vale. Non pasa nada. Bueno, a ver qué pasa con cambio de imaxe aí de Francisca, que xa estamos con Ruth. Benvida, como estás? Bueno, a nosa seguinte concursante, que di que está un pouco nerviosa, Pili. Nervios fora, pero que nervios é isto? Se o plató de xuntos é o mellor plató do mundo. Por que estás nerviosa, Ruth? Bueno, porque está en presencia de xurados, pues a verdad que impón un pouco. Pero ti olvida que estamos aquí, Non importa. Ti olvida que... Claro. Bueno, vernos a cantar, creo, non? Sí. Bueno. Veño a interactuar como o resto dos compañeiros, porque ao fin e ao cabo a música é para min un medio de expresar, interactuar, pasalo ben, sociabilizar e... Que nos vas a cantar? Porque che vexo co abanico, un pouco de... Bueno, o abanico é para darme color, porque estou, como vedes, así, con un tono moi luguroso, pero vou tomar un fado. Vas cantar un fado? Si, voume atrever con un fado, empecé con el a ver a 2 meses, fun a ver a esta protagonista que lle chaman Carmiño a un auditorio e a verdade é que me impactou tanto que dixen, eu teño que facer algo desto porque me gusta. Pois mira, vale, pois veña, é unha Pois que boa ben. oportunidade. Pois claro que sí, desexando escoitar ese fado. Ruth, un aplauso moi forte para ela. Gracias. Neste cuarto tan pequeno que eu soñaba ser só meu e filtrase un tal veneno que a soñedade e eu
sei de que modo fui invadido polo frío. Wow, Que bonito, Ruth. Ti dedicas a cantar? No. Eu sou unha má de casa frustrada. Gústame moito, pero canto na miña casa cara ordenador e a veces me presento a algún concurso, pero... Pero gustaría dedicarche a canción? Sí, de sempre me gustou. Buah, pues por que non fixaches? Ui, boa pregunta. Pois porque a maioría das mulleres sempre poñemos nunha balanza algunhas cousas prioritarias na vida e no meu caso pois foi a familia e o sigue sendo. A partir de agora estou empezando a creer en min, a pensar en min e empezar a facer que bonito. cousas agora, porque todas as mulleres nos merecemos nun momento dado pois poder crear os nosos sueños e deixar un pouco xa... E nunca é tarde, Nunca é tarde, no. Nunca é tarde. Pódense compabilizar as dúas cousas perfectamente. Ser mamá, ser ama de casa, ser... Sí, eu animo a todas as mulleres que teñan unha pasión especial, que loiten por que ela. aínda que sea primordial o sector físico ou quizás a moda de outros tipos de música, eu animo que todo o mundo pues que realmente faga o que lle pide alma. A min pideume pois cantar e, bueno, o que máis me gusta. De feito, desde pequeniña sempre me gustou moito. Sen dúbida. A túa familia apóllate a hora de cantar ou non? Bueno, aí vamos. Estamos aí neses procesos, pero bueno, non me vou a queixar. Algún acompañamiento xa tuve. De quen che gustaría ter o apoio, Ruth? O máis importante para ti? Para mí o máis importante é que o día de mañán sempre me recorden. De que digan, bueno, pois a miña nai lle gustaba cantar e vamos a ver e averiguar que o que cantaba a miña nai, onde salía a miña nai. Pois miña nai foi a un programa, concho, pois mira, la abuela, mira tú. Entón, querenos decir que a actuación de hoxe dedicas a teu fillo? Dedico ya sempre aos meus fillos, porque gracias a eles estou aquí, luchando sempre. Maravilloso. Gracias. Qué bonito. Pois, Ruth, fermoso mensaxe, non hai un bico grande, vais emocionada. Que mensaxe tan poderoso que acaba de lanzar Ruth. E como nos gusta, escoitar estas historias. E canta xente, está nas súas casas, que igual, pois, non pode cumplir os seus soños, e que veñan a xuntos, Pili. Mira, que eu quero facer un chamamento, por favor. A xente que está nas súas casas, que está dudando en vir ao programa, non o duden. Veñan a facer o que queiran, cantar, bailar, tocar a gaita, a pandeireta, saltar inda que sea na pata coxa, pero aquí cumplimos sonos, e os sonos están para isto. Nunca é tarde cando a dita é boa. Veñan a concursar. Claro que sí. 617-722-55. Esto é Xuntos Quero Ser Artista. E temos a o noso seguinte concursante, que creo que non vos vai deixar indiferente, xurado. O seu nome dio todo. Christian Jackson. Madre mía, vou dar así unha volta para verte ben. Bueno, creo que non hai dúbidas do que nos vai facer, non? A Cantinflas, non? ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Cristian? Muy bien. Contento de estar aquí. Bueno, Cristian, que como podedes adiviñar, vainos imitar a Michael Jackson. Estou sabendo moi ben acompañada de Christian Jackson, que, bueno, vainos deixar coa boca aberta seguro. Vamos a intentarlo, por lo menos. Eso será enseguida e temos que, ver nuns minutos tamén, é que están me dicindo que vai ser espectacular a nosa concursante de hoxe do noso Cambiemos Xuntos, Francisca, que está lle facendo María un cambio de imaxe, que ela tiña aí un pouco de madre mía, que me va a desfacer esta tarde. Bueno, creo que o resultado, dime que vai ser, Pili, Tania, Rubén, espectacular. Eso estou deseando velo. De verdad. Que ela estaba un pouco aí, que non sabía que íbamos a facer. Bueno, ya non íbamos a poñer a cresta do galo, pero... No. Pero... Ay, Dios mío. ¡Qué bonito
sonido, de verdad. Non asustemos a Francisca, a ver Por se favor. nos vai a estar escoitando. Non, seguro que queda espectacular. Veremos, nada, enseguida o resultado dese cambio de imaxe. E agora toca, pois, disfrutar de Christian Jackson, que entendo que, bueno, pois que Michael Jackson é o teu ídolo, de onde che ven esta afición por imitalo? Pois todo comezou, sempre o conto como unha anécdota, porque todo comezou como unha aposta, un reto, e implicaba unha cena. Entonces, claro, son galego, a comida, e a partir de aí empecé a investigar máis sobre Michael, e hasta ahora que son imitador profesional, por decirlo de alguna maneira. Pois nada, desexando ver o que fai Christian. Un aplauso moi forte para él. ¡Guau! ¡Espectacular! A ver, sí, Michael Jackson solo hai un, pero fixéchelo, vamos. Parece moi fácil, pero hai que ver se non me ollo. É complicado. Chámame a atención unha cousa, Rocío. A ver, que de todo. Nótase que é gallego. Porque o Michael Jackson con calentadores. Mira, pai. É con calentadores, notase que vai frío, tiña que traer os pés quentes. É un home prevenido, Claro. Bueno, a ver, un dos pasos máis míticos de Michael Jackson é o moonwalk, non? Pili, ti atreverías? No, a mí non me liar, pois non é domingo, é unha tal unha edad xa. Pois hoxe é o teu día de suerte, Pili. Hoxe é o teu día de suerte, veña a cantar a sus pés. Pero toquemos lugar tómolo. É que, a ver, este paso... Vas a facer tan feliz hoxe, Pili. Xa que veño generosa. Solo me falta que me contrato 5 dos muchachos. Temos aberta a contratación de Pili Pampín. Qué bonito. A ver, cales son os segredos deste paso? É moi sencillo, se me deixa. Por suposto. Estás preparada? Sí, vale. Poñemos de música, Eu levo toda a non? vida preparada. Poñemos a punta A punta, pa diante ou pa atrás. e arrastramos para atrás o pé contrario, vale? Sí. E cambiamos. En tacóns que... Así, sucesivamente. Como bailar en tacóns, sabe? A ver. Ah, vale, como arrastrar. É que... Eu en tacón non podo. Vos ten a súa complicación. Credes que subo as caleiras con vestido largo, con tacóns. Eu que máis? Ten a súa complicación, Gracias por la moonwalk. paciencia. Gracias. Bueno, Cristian, a verdad que, a ver, Michael Jackson era un mito, un senio, fixéchelo fenomenal. Noraboa e moita sorte aquí na semifinal e na final. Gracias, Cristian. Corre aí detrás do escenario. Bueno, non me digades que non temos unha tarde de todo aquí.
Bailadita, bailadiña, Sí, xa eran os domingos complicados, ahora os sábados moito peor. A nosa Pili está o sé que... Acabades con ela, de verdade. Madre mía. Bueno, que temos xa o noso seguinte concursante que se chama Celi Moure. Un aplauso. ¡Anda! Heidi. ¿Cómo? Perdón. ¿Qué eres Heidi? Heidi de los Alpes. Perdón, Heidi dos Alpes. Heidi dos Alpes, pero de onde vestir? Bueno, dos Alpes da Estrada. Eso era o que É que quería a saber. xeografía cambia un pouquiño. E onde deixaches a Pedro? Pedro non pudo vir, pero trouxen a niebla. Bueno, mira, podo deixalo aí para que vexa. Perfecto, aquí no medio. Pero que nos vas facer, Celi? Ir á neve? No, bueno, da neve xa veño, non teño gana de... Son moi frioleira, xa vedes como veño. ves abrijar. Niebla está adelgazou un pouco, Pili, tiras dos dibuxos de Heidi. Ai, por Dios. Eu que excusa de que eran para miñas fillas comprei toda a enciclopedia de Heidi. E vou dicir unha cousa, E vexo Heidi día e noite. A min encántame Heidi, medrei con Heidi, pero o Heidi actual de ahora moderno, a min ese non me gusta. A min gustame Heidi de toda a vida. A min gustame de toda a vida. E unha cousilla, vas nos cantar Heidi como en galego, como que vas facer? No, en galego, como non sabía a letra, pois entón decidín a cantar en xaponés. Como? Pero como que cante xaponés? Estudiaste xaponés? Non, pero soname un pouquiño de escoitalo anime, claro. De escoitala a canción. Ai, ai. Pero onde escoitabas a canción en xaponés? En internet. Buscabas ti, entonces. Claro, é que Heidi daquela eu creo que falaba, bueno, non sei como falaba. Levamos unha tarde, porque non a cheguei a coñecer, vina na televisión, eu era unha fan tamén de Heidi. Vamos a ver, non me facer cousas raras a televisión, porque me facer cousas raras xa está a pedir pampín. Xa está a cousas raras. Vamos a ver, nunca estudiaste xaponés? Xa, máis da vida. E solo con escoitar a versión de Olido, Olido. E escoitala e repetila, encántame. Bueno, eu hasta aí... Vou dicir unha cousiña, se podo. É que a fun a cantar o ano pasado a Espotaco. A esa feira de animes que hai na Coruña. Como me gustou tanto... Eu digo vos unha cousa, terminar escoitando ose Heidi en japonés, eu non o vin vir. Eu non o vin vir. Fantasía. Así que se vos parece, pois nada, un aplauso moi forte e imos a ver que tal soa Heidi en Vou japonés. deixar o sombreiro que tamén me estudei. Aquí. Tira a peluca tamén, se te sobra, ti o que queiras. Veña, adiante. Ai, Clara. Mira, que bien huelen estas flores, Vamos a ver, Sally. Eu de verdad, Celi, non teño palabras. Esto foi unha fantasía. Animadora infantil. Vente aquí conmigo, vente que te vexamos ver. Eres animadora infantil? Non son mestra. Sí. Que ve? Infantil e primaria, sí. Infantil. Bueno, e aparte, pois sí que sempre me gustaron moitos nenos e cantar para nenos tamén, bueno, e para maiores, porque non só canto Heidi en japonés.
Gústame moito a ranchera. Vamos, Igualito, Cancións de Juan Pardo. Escoita, a túa profesión que é Eu son profesora mestra, de mestra primaria. de religión ¿De católica. No Religión esperaba. católica, Amén. de infantil e primaria. ¿Y te crees que nos esperábamos que de repente unha mestra de religión viñera asuntos vestida de Sadie? A ver, porque a verdade, de primeiras, Clarita, faltábache Clarita. a xa temos vestimenta aquí. chama atención, Es que, o que se me Os olvidou. teus alumnos estarán encantados contigo. Perdón, é que se me de dicir unha cousa. Conta. A ver. Parafernalia, sí. A señorita Rottenmeier. Sí, anda por aí. Perdón, os da casa, porque non sei para que me No, ti tranquila, Bueno, pues a señorita Rottenmeier díxome, Heidi, si vas ir a cantar a galega, por favor, vaite glamurosa. E os dicir o máis glamuroso que vi. Estás guapísima. Pero unha cousa, el ojo non era máis fácil. Aboiño dime ti, que sonidos son os que teño eu. Aboiño dime ti. Eso é demasiado fácil, É que eso Tania. Claro, eso é demasiado fácil. non me sabía moi ben esa letra. Garabancilla, que atenta Porque estás. eso es demasiado fácil. Dime por qué yo soy tan feliz. A ver, por favor, alguien estás intentando Eu non evitar. sei, Pilipampín. Mira, Garabanciña, non te Pilipampín. escoitamos. Estás facendo que non me escoitas. Pa que mentir? Pois esta vez non vai pa ti. Tania e Rubén, por que non vos animades a cantar algo en japonés? Por que japonés? Ai, eu fajo. Lo. Ui, lo. No, que nos enseñes serie un pouco de letra. A ver, enséñanos. Kuchibue va... sabedes como aprendín eu? Como? A ver, Conta, Kuchibue va a nacer, un cucho e un búho van a nacer. Fun asociando así. Vale. Clara, Veña, o mellor, vinde aquí, vinde, porque a ver. Pero onde vai Clarita? Pon gorro, Un Clarita, pon momento, gorro. organización. Aquí A vamos ver, a a ver. pôr un pouco do atrezo Trai o cestiño, para que coño eu. ambientarnos. Isto vai se Así. nos dar mal. Perfecto, vale. Vale, Celi, entón, a ver, temos que ambientarnos. Heidi en japonés. Celi, a ver, como ensinamos a estos rapaces? Va a nacer. Kuchibue va a nacer. Tokumade kikoero no. A mí esto suame a Bulebuku se ave muame. Suena algo parecido a esto, A ver, no, Tampoco. volvamos a empezar. Kuchibue va a nacer. Tokumade kikoero no. Ano What you make kumo it, va a what you nacer. pay, what you pay, A mí- what you have to pay. Aprendo rápido, aprendo muy rápido. Rubén parece una cañita brava total. Cañita brava tamén canta todos os idiomas a mí non sei por haber. Ai, Dios mío. Non sei A por ver, qué. unha cousa, equipo. É posible, ter un pouco de musiquilla de Heidi para... Ay, qué bonito. Ven. De los Apeninos a los Andes. E cantamos todos, non? Sí. Ahora. Voy a llegar. Tú dalle, Cando empezas? Con la difusión. Ahora. Ahora, Kuchibue va a nacer, Tokumade kikoero no, ano kumo va a nacer, va a Fantasía. Vou xe dicir unha cousa. Fantasía. Creo que aprendo antes o catecismo. Como profesora de religión que eres, aprendo antes o catecismo que eso. Neno, si non nos chaman Celi, desta fantástica, Pavlovisión, que non gracias, nos Tania. Mira, se queredes deixo lo que dá. Veña, quedamos aquí con todo. Esto é unha maravilla. Celi, moitas gracias. Sorte na final, si vai aí corre detrás do escenario. Ai, Dios mío, señoras, señores, levamos unha tarde, eu de verdade, que esta última concursante e o de Heidi en japonés, eu non o esperaba, pero foi un momento
Maravilloso. ¿Qué tal, Pili, chorando da risa? Claro que esto de todas as tardes aquí en Xuntos. Totalmente a cañita a cantar idiomas porque é o del... Dígos unha cousa, ao rematar a primeira temporada de Xuntos Quero Ser Artista, eu dicía imposible manter o nivel da primeira temporada. Vais a máis ainda. Pero que isto vai a máis, rapaces. No. Pero vamos a ver, que cousa tan bonita. É que hai que ser alegre na vida e ter sentido do humor. Esta señora pois está dando nun colexio a clase de religión. E mira que simpática, que alegría, que ganas de vivir. Eso é o que queremos nós, totalmente. E o ben que non lo fixo pasar aquí hoxe aquí. Exactamente. Xa sabedes que nesta tempada de Xuntos o xurado pode mandar algún concursante directo a final. Pode pasar Estámoslo pensando, hasta despois da publicidade non decimos os resultados. Buah, vean vostedes que fai Rocío aquí. Bueno, que eu non perdo a esperanza, porque ao principio do programa dixemos a ver se ven alguén aquí hoxe a Xuntos, a Ames, onde facemos o programa, a cantar unha canción de Rafael a cambio do xamón. Pili, Tania, vou ver se veu alguén. Vai ver, muller, vai. Ai, que frío fai. A ver. Ai, por eso non veo nadie. A ver. Ai. Eu sentada no sillón comendo palomitas e vendo Xuntos tampouco me iría. Claro. As cousas como son. Pois non veu ninguén, Pili. Vas ter que chamar outra vez. Nada. Pois agora xa que estou aquí, Rocío, faremos unha chamada ao azar a ver se hai sorte e dou un xamón. Vou pechar. Ai, Dios. Pecha, que ve un aire por aí. Pecha. Pois nada, non sei nada. Temos que dar o xamón, sea como sea. O sea que, Tania, vamos a facer outra chamada. Eu solo vou facer a típica pregunta. Para que son os puntos? Para o xamón de Xuntos. Contésteme este e levan un xamón para a súa casa, de verdad, que vai coller xa polilla de tanto que leva aquí. Unhas ganas o xamón este. Xa saben, 5 tonos. Para que son os puntos? Para o xamón de Xuntos. Facilísimo, a ver se hai sorte damos este xamón. Ai, para que son os puntos? A ver se hai línea. A ver, hai línea ou non hai línea? Ai. Sí? Hola, boa tarde. Hola. Para que son os puntos? Sabría decirme? Os puntos, que puntos? Vostede por quen está preguntando? Ai, que pena, chamolle da Televisión de Galicia. Son Pili Pampín, estamos nun concurso. Si me contestara... Pili Pampín? Sí, cariño. Pois son a presentadora que está ahora na televisión os sábados e os domingos. Que canto o galo. Que canto o galo cando cante día. Imos de parranda de noite e de día. Bueno, mira, de verdade, que non teño tempo que perder, No, de verdade que estábamos perdendo. Non me diga tonterías. Poña a Televisión de Galicia, xa verá como estamos nós. Non nada, Poña a televisión, xa verá como estamos nós. Poña a televisión. Que televisión? A Televisión de Galicia. Non quero un xamón. Así eu quedo flipada. A xente está... Tan unha soberbia. Por Dios, non quero un xamón, pois levo eu para a miña casa, non se preocupe. Eu carganas que dite... Mira, eu calquer día vou te dicir unha cousa, Pili. Vai chegar a sección esta e o xamón vai estar para a mitad porque vou botar a man. Que mal. Eu, Pili, estou un baixón. É que, de verdad, porque, Rubén, é que eu pensaba que ia vir alguén aquí. Mira que o intentamos, decimos que veñan aquí a ver quen canta unha canción de Rafael. Non hai maneira, Non pasa o metro por aquí, non pasa, entón... Nada, a xente, pois nada, non veo o seu programa. Chegou o momento, 7:34 minutos da tarde. Imos a lembrar, se vos parece, como facemos sempre, como chegou, pois a nosa Francisca, aquí, pois a Xuntos en directo, disposta a facer ese cambio de look. Así chegou Francisca. E agora imos a darlle a benvida, baixamos luces do plató. Ela xa sabedes que non se viu durante toda a tarde, non tivo espello, non ten nin idea de se leva agora a cresta, se non a leva, ela non sabe nada. Nada. Imos a darlle a benvida a nova Francisca. Espectacular, Francisca. Eso se lo estoy contando a mi consuegra. No, claro, como que lista de primeira familia que non minte nunca. A familia non minte nunca. E que che dixeron? Que estás divina, Dini. Sí. Mira, estánche facendo fotos xa e todo. E non hai luz aquí, pois cando haxa luz, non che digo, bueno, como te sentiches durante a tarde? Porque dicíame que estabas aí un pouco, madre mía, o que me van facer. Yo no quería que me cortara tanto el pelo. Cuando me he visto el un poco mal le pego. Claro.
Francisca, Es mira verdad ese que me has monitor. cortado un trozo. Mira, Mira, un momento. Mira mi pelo. Un momento, Francisca María, agora falamos, pero que na casa agora mesmo non nos ven. Non nos ven. Mira ese monitor que é o teu espello. Compañeiros, imos a descubrir a nova Francisca. Tin, tin. Estás sexy boom, sexy boom, Por favor. Francisca, non me digas que non che gusta. Estás moi guapa. Estás muy preciosa. Rara, muy rara, Estás guapísima, Porque tía. de color rosa. No, ¿verdad? No me conozco ni yo. Por eso. Ten razón, María, de que che quitou 30 anos de enriba. Mira, Conseguimos que chegues a casa chégate teu aí home ao non che monitor. coñeza. Mira que estás. Pibón, Ahora sí, Mira, Francisca, mira como viñeches. Home, non Fai hai un par de bueno, orillas, mira. non hai color, non hai color. Qué rara me veo. Estás Consi- guapísima. A ver si conseguimos cando chegues a casa teu home non che coñece. Si no me conozcas igual lo cojo y le digo, ven para acá. Hombre, ya que para Reyes no pude, para mi cumpleaños, ose sí, Oye, sí, Ay, cariño, hoy sí, Hombre. Oxe, a Francisca toca yo xamón. Hombre. Que te leve a cenar e a dar unha volta por aí. Hombre. Estás E por encima, guapísima. ves que me preguntaba toda a tarde, e o meu pelo, que fixeches con elo? Que pelo, se o tes na cabeza? Ves, facemos unha boación. Sí. Donamos o pelo. Es que me lo estaba dejando más largo, esa era la promesa. Pero ya que tenías tenía. medida de sobra, si non fan falta 40, con 30 chega. 30 me has cortado. No, me engañaste. 25. Bueno, Me eso engañó, no- eso me da- engañó. eso da me igual. dijo que no era tanto, era una cocina así, ni mira. Pero mira, estás guapísima e ademais contribuiches a unha cousa fermosa Exacto. que é axudar a xente con cancro. Así que de verdade a tarde non puido sair Qué máis millón. redonda. María, eres unha crack. Gracias, Moitas gracias. Francisca, gracias por vir a Asuntos. Guapísima. É isto unha fantasía sempre. Muai, un bico as dúas. Gracias. Por vir a Asuntos, hai de por onde que irades. Claro que sí, un aplauso para elas. Antes de nada, unha pregunta antes de empezar, porque chega o momento do noso veredicto. Pili, dicíades antes de Pili que estabades pensando se alguén dos nosos concursantes o mandabades Directamente á final. A final, que é unha prerrogativa que tedes nesta tempada do noso Asuntos Quero Ser Artista. É que a tarde está complicada hoxe, Pensámoslo ben durante a publicidade e decidimos que non pasa nadie directamente á final. Bueno, a ver, é que isto é unha prerrogativa moi excepcional e, bueno, pues en fin, rapaces, que hai que ir a valoración ordinaria, un por un, moita sorte, porque fixestes todos uns números impresionantes, pero un de vos hoxe non volverá mañá o concurso. Que lle imos facer? As reglas son así, é difícil, pero imos alo. Tania, comezamos por Monse. Monse, eu dixencho antes, só che falta seguridade, tes voz, tes unha cor de voz moi bonita, a canción que interpretaches é preciosa, solamente estabas un pouquichiño nerviosa, pero eso pásanos a todos en calquera momento, así que eu vouche a dar hoxe, espérate, que ainda non sei se teño do dereito ou non o teño do dereito, eu hoxe vouche a dar un... Cando vou deixar de pelearme con isto, por favor? Un 8, as cousas non son como comezan, senón como acaban, vale? Así que ti decías que ibas a concursos para cantar e para ir mellorando, pois a seguir a concursando. Un 8 para Monse. Rubén. Monse, eu estaba un pouquiño de nada dubitativo coa túa nota. Al final tirei pola que vou a darche agora. Levas, como dicía Tania, indo puntualmente a algún programa a cantar. Quero que mañán, se segues aquí con nós, quites o medo, vale? Comeces desde o principio metida no tema. Un 7, vale? Un 7 para Monse. Pili. Nervos sempre hai que ter. Monse, sempre hai que ter, porque cantar e enfrentarse a un público e a unha televisión sempre ten todo o respeto do mundo. Pero bueno, eu pola miña parte vouche dar 7 puntos tamén. 7 puntos para Monse.
22 puntos. Imos xa coas nosas fermosas bailarinas de Bertamiráns. Tania. Eu non sabía que en Bertamiráns de verdade había tanto talento xunto, De verdade que sí. Quero unhas poucas clases máis para aprender o que vos facedes. Encantoume, divertínme moitísimo, ese é o máis importante. Un 8. 8, moi ben. Rubén. Chicas, o veros así xuntas non sabedes xa a enerxía que desprendedes, é como que estades aí e se esperan cosas así boas con vos. Douvos un 8. 8 puntos. Pili. A mí pareceme admirable o que facedes, non só a profesora, sino as alumnas que tes, que son maravillosas, teñen unha idade, en vez de facer outras cosas, que se divirtan facendo esta clase de... Porque ao fin e ao cabo é unha gimnasia, o baile do vientre. Eu vou a dar 8 esta tarde. 8 puntos, 24 puntos para la parada troupe. Están agora mesmo en cabezas nosas bailarinas. Imos coa puntuación para José Andrés. José Andrés, bótame un sorriso, por favor, que tesme cara de... Estame poñendo así, como dicindo, pero que nota me va a dar. Dios mío, querido. Vamos a ver, para ser a túa primeira vez en televisión, fixéchelo de maravilla, tocas a gaita de maravilla, fora nervios, a soltarte, e oye, oxalá vayas ao lugar. Eu vou xa dar un 7. Moi ben, un 7 para José Andrés. Rubén. José Andrés, dicía antes, que na valoración anterior, que gustaba moito a túa agilidade cos dedos, a túa rapidez e a túa precisión. A ver se mañán Galloso está vendo xuntos e fíchate para ir ao lugar, vale? Un 7 esta tarde. Un 7, 14 puntos. Pili. José Andrés, tranquilo que xa pasou, agora xa está. Decidamos o que decidamos, xa pasou o conto. Eu vou xa dar, porque vexo que viñeches con toda a ilusión do mundo. A mí gustame animar a xente que está empezando. Vou xa dar un 9, xa parece. Un 9, buah. De Pili Pampín, 23 puntos para José Andrés. Esta cousa apretadiña, imos facer reconto de como van as puntuacións. Monse, 22 puntos. La parada troupe, as nosas fermosas bailarinas de Bertamiráns, teñen ahora mismo 24 puntos. E José Andrés, 23 puntos. Esta cousa moi asustada. Imos con Ruth, xurado. Tania. Ruth, a min tocáchesme aí a fibra, pero é que sobre todo cando comezaches a cantar, fixéchelo tan ben e de repente disme que eres ama de casa, que non cantas profesionalmente, vamos, impresionante. Eu vou xa dar un 10, pero un 10 como unha casa. ¡Buah, 10 puntos! Fixeches un fado fermoso, de verdade, noraboa. Rubén. Un fado fermoso e ademais que un fado non é nada sinxelo cantalo. Creo que hai que saber contar as cousas desde a verdade, que non sea simplemente cantar por cantar. E creo que estuvistes todo o tempo dicindo as cousas de verdade. Entonces, vou a darte un 8. 8 puntos, moi ben. A mí, Monse, gustoume moito a sensibilidade, máis a Tania, chegaches de adentro, estabas un pelín nerviosa, pero tes unha voz moi bonita, moi linda, moi limpa, maravillosa. Eu vou dar un 9, pareceche ben? 9 puntos, 27 puntazos para Ruth, que se pon en cabeza. Imos con Cristian, o noso imitador de Michael Jackson. Tania. Cristian, faz aí uns movimentos que evidentemente son complicadísimos. Pili casi se puxo aí. Sí. Pero sí que é certo que hoxe é unha tarde, polo menos para min, un pouco complicada porque hai moito talento e vou xa dar un 6 porque quizáis me gustaron máis outras actuacións, 6 vale? puntos para pero Cristian Jackson. Rubén. Cristian, eu bastante tamén na línea de Tania, coincido con ela na nota esta tarde, un 6 tamén. 12 puntos, Pili. Eu vou xa dar un 7 esta tarde. 7 puntos, 19 en total para o noso imitador de Christian Jackson. Eso nos queda Celi, que nos cantou a Heidi en xaponés. Rafael. Juan Pardo, Pili. Ahora que está acabando o programa. Celi, dime que tes que coller ti a chamada. Sali, contesta aí. Sí. Ti pregunta quen é, ti pregunta quen é. Perdón. Sí. Con quen falo? Hola? Sea. Ah, Ramiro.
Quen é Ramiro? O meu marido. Ai, acabaron. El amor de mi vida. Pero que me dis? Ai, Ramiro. Bueno, que le llamo Miro. Bueno, Mirillo. Chámalle Miro. Ai. Ramiro? Sí, dime. Dígame. Que lle queres decir, Ramiro? Que para que chamas a Celi neste momento do veredicto? Ai, felicidades, dachas felicidades, Moitas gracias. Levantes a caixa de aspirina para esa xente. Olvideime, é verdad, porque me dixo o meu marido, ti como falas tanto, pero non ten tempo. Levo unha caixa de aspirinas porque igual lles fai falta. Bueno, estamos nun momento trascendental. Un saúdo rápido sí, para Celi. Nada, pues moitas gracias, Miro. Nada, un pico. Bueno, agora vai a casa, pero que necesitamos as puntuacións. A mí non me fai falta aspirina. Eu pasei no tan ben que lle vou a dar... Ai, vai, un 10. Hasta me cae a puntuación e todo. 9 puntos. 9 puntos. A ver, que Pili non encontra puntuación. 10 puntos. 10 puntos. Eso significa que mañá non ven a nosa final semanal de Xuntos. Cristian, pero grazas por vir, grazas a todos por estar aí, porque a vida é mellor xuntos. Ata mañá, guai! Pasarte la borrachera, tatuarte la Biblia entera no te va a ayudar a olvidarte de un amor que no se va a acabar. Puedo estar con todo el mundo, darme las de vagabundo, aunque a veces me confundo y sé que voy a olvidar, en este vacío que nadie va a llenar. Y si tú la ves, dile que yo sigo soltero, que la amo aunque la quería, que te quiero aunque no consigo, y te estoy tirando en mi mente.